No big thing. Yeah, copy down a bunch of pads and then you got your... Os primeiros astronautas chamaronlle á Terra o planeta azul, pola visión que ofrecen desde o espazo os océanos e os mares. O 71% da súa superficie está ocupada pola auga, e isto forma parte do que chamamos a hidrosfera. O mar constitúe o 97% do volume desa masa de auga. E a máis de ser o principal regulador da temperatura da Terra e de participar no ciclo hidrolóxico, é un lugar de múltiples recursos aproveitables no que se desenvolven as máis variadas formas de vida, animais e vegetais, algunhas aínda descoñecidas para o ser humano. O mar é unha importante fonte de enerxía, un medio de transporte desde a antigüidade e unha das bases da economía mundial. É por iso que compre descubrir e coñecer as dinámicas e a influencia dun medio tantas veces esquecido como imprescindible para a vida no noso planeta, como é o mar. As augas dos mares e océanos están en constante movemento. O vento, as correntes, a forza da gravidade da Lúa e do Sol, as ondas e as diferentes densidades de auga salgada inciden sobre a liña de costa dos continentes e illas, os cales tamén presentan as súas propias características mitolóxicas e topográficas, como poden ser os diferentes tipos de rocha que a forman e a súa altitude con respecto ao mar. A erosión, o transporte e a sedimentación dos materiais é realizado polas ondas, as mareas e as correntes mariñas. Pero todo iso verémolo nos vindeiros vídeos.